Interesante de entrevistas, mañá de conversas varias e agora temos a última de hoxe, a derradeira de hoxe, neste 22 de abril. Graciñas por estar aí, escoitando a radio, nese momento que vas no coche, que estás na casa, en fin, que estás traballando, ou en calquera momento nas nosas redes sociais tamén en formato vídeo podcast. Somos o único medio que así o fai, por aquí, por estes lares. Imos a recibir, outro día coincidía con el no pabillón municipal do Milladoiro, para o partido de ida dun encontro de baloncesto, xogándose a Liga, o Club Baloncesto Ames co Frontiñas. Agora este sábado tocará o partido de volta, ben a vantaxe parte de Ames polo resultado a favor. Convidáronme a vivir o encontro, espiquear un pouco ese encontro. Ali coincidín con Blas García, o alcalde de Ames. Moi bo día, Blas, benvido, alcalde. Hola, bo día. Ali coincidimos e ali estivo animando e arroupando o equipo local. O CB Ames, sí. Ademais, bueno, gústame moito o baloncesto, son seguidor do Obradoiro, pero tamén me gusta apoiar como ten que ser o deporte local, non? E o CB Ames, pois, bueno, é algo que xa levamos aí unhas temporadas apoiando e, bueno, intentando estar do seu lado, incluso en ocasións facendo algún vídeo, animando a xente, aos veciños, aos xareiros a que vayan a apoiar e animar o CB Ames e aproveito ademais que a convidar aos veciños e ás veciñas de Ames e do Milladoiro máis nomeadamente, pois que este sábado ás 6 da tarde estemos ali todos animando e apoiando ao CB Ames a ver se este ano somos capaces de ganar a Liga, que perdemos o ano pasado na final en Noia, precisamente como o Fontiñas, co cal xa se ve que somos os dous equipos aí máis importantes da categoría e temos aí xa unha rivalidade san, non? Que o importante foi tamén que había tamén xente do Fontiñas animando a Fontiñas, pero, bueno, un partido moi san, a rivalidade, bueno, como ten que ser no deporte en xeral, non? O do Obra onte deixámolo pasar, non? Bueno, do Obra é unha un pequeno disgusto, cando todos pensábamos que íbamos a ir xa que xa casi estaba feito, pero o que ten o deporte, non? Que hoxe en día primeiro contra o último, o deporte profesional, eso non quere dicir que pa semana non perda outra vez o Leima, non? Como perdeu co Fuenlabrada. O deporte profesional. É un desexo ou é un decir aí? É un desexo. Que conste, teño testigos que despois do partido na Coruña e dixen que non era difícil que perdera o Leima co Fuenla. Como foi? Por un tantiño, pero bueno. Pero, bueno, ademais o Leima viña xa dunha racha de partidos que, bueno, algúns os ganaba, pero os ganaba así xustos e, bueno, tamén ao final o psíquico e o mental pesa e seguramente que a derrota co Obradoiro pois mentalmente afectou ao Leima, non? Total. Bueno, imos a falar de temas que seguramente lle interesen máis os veciños e veciñas de Ames, que son eses encontros co propio alcalde, con vostede. Vai percorrendo o municipio, vai escoitando, collendo apuntes, entendo, do que se precisa por Ames adiante. Sí, bueno, eu desde que cheguei á alcaldía fixo ademais o decía onte en Covas, que foi a primeira xuntanza que tuvemos, fixo o 8 de abril, fai escasos días, fixo 5 anos que cheguei á alcaldía, non? Que son alcalde de Ames. E o primeiro que fixe unha vez cheguei á alcaldía foi recorrer as 11 parroquias do rural para falar e escoitar aos veciños, por un lado para presentarme, trasladarlle as cousas que nos levábamos feitas, o que tiñamos previsto facer e ao mesmo tempo, bueno, escoitalos a eles tamén as reclamacións que nos teñen que facer e solicitudes. E desde esa, todos os anos recorremos, eu como alcalde e despois o goberno municipal, todo o goberno, as 11 parroquias, unha vez ao ano, pois facendo isto mesmo, explicando o que temos previsto facer e escoitando sobre todo, e que eu creo que é o máis importante, non? Que os veciños teñan esa facilidade de achegarse ao alcalde, de achegarse ao goberno municipal e darlle as súas queixas que teñen, non? E moitas veces teñen razón, outras, pois, nós tamén explicamos como é a situación do Concello, porque ás veces parece que podes facer todo e de todo e nun tempo moi rápido, e non é así. Eu onte lle explicaba, por exemplo, que hai veces que eu vou frustrado para a casa porque hai cousas que a min incluso me parece que son doadas de arranxar
e cando te metes no tema interno da burocracia administrativa, tanto do Concello como se despois hai outra administración polo medio, parece que hai cousas que se eternizan, non? E, bueno, eu creo que é moi importante, moi necesario, ademais, que os políticos estemos ao lado dos cidadáns, escoitando e dando conta da nosa xestión tamén. Entendo que piden cousas realizables ou moitas veces igual algunha cousa que non é competencia municipal, pero tamén é labor do alcalde buscar esas outras ferramentas e institucións e demais. Que lle piden? Pois piden cousas moi sencillas na maioría dos casos, que lle arregles un camiño, que teñen un alumeado público que non está ben, que hai un problema de... Hai algo que... Ademais, mira, vamos notando ao longo do tempo como van cambiando os problemas en función de como os vas arranxando, non? Fai 4 anos, o problema recurrente en todas as parroquias era o alumeado público, porque estábamos no proceso de cambiar a alumeado LED en todo o rural, non? E como estábamos nese cambio non funcionaba ben, porque era un sistema novo, cableado novo, bueno, había problemas. E era, en todas as parroquias, era o alumeado LED. Lembra que ese era o tema... Estrella. Sí. O ano seguinte foi o tema da fibra, da instalación de fibra no rural, porque tamén se estaban incorporando fibra ao rural e preguntaban. Hoxe en día é unha necesidade moi importante ter fibra no rural, ter fibra nas nosas casas para poder traballar, por exemplo, non? E, bueno, os temas van variando e hai algo que si é sempre, non? Que é a limpeza das franxas de protección e das franxas urbanas e rurais polo medo dos incendios. E claro, nós aí intentamos explicarlle tamén o que ti dicías antes, que é certo que non é unha competencia municipal exclusiva, si na urbana, pero non nas franxas rurais, co cal ás veces pois tamén faz un pouco de pedagogía explicándolle aos veciños como funciona, que é certo que moitas veces teño razón e din, mira, a min non me contes un problema, o sea, a min solucionamo que ao final... Vostede fago teña que facer, pero solucione, claro, non? Entonces, bueno, nos sirven tamén para facer esa pedagogía. Por exemplo, onte debatimos bastante sobre o tema de franxas, debatimos tamén, bueno, explicamos nós, non? Unha parroquia, por poñer un exemplo, non? Unha parroquia como Covas que ten pouco máis de 1000 habitantes, 1044 habitantes, no que é neste mandato, nestes 3 anos, levamos investidos e vamos a investir en proxectos xa que temos aprobados e obras para facer máis de 800.000 euros. En Covas? En Covas, nunha única parroquia con 1000 habitantes, non? Que iso é o que pon de manifesto e reforza o que dicimos sempre, que nós somos un goberno que aposta polo rural e que defende o rural no noso concello. Estamos falando de Covas. Temos outros exemplos, por exemplo, que é o que destaco sempre, na parroquia de Lens, que non chegan aos 100 veciños, son menos de 100 veciños, 90 veciños, fixemos unha actuación que empezamos o mandato pasado, ou axudicamos o mandato pasado, e rematamos este mandato de máis de 800.000 euros, no cales lle levamos saneamento, deixamos preparado para ter o abastecemento de auga, e arreglamos os interiores todos en formigón, adoquín, facendo ademais un núcleo, bueno, adaptado ao que é, un núcleo rural, adaptado ao entorno, e sobre todo, bueno, dándolle, bueno, poñendo bonito, non? Facendo bonito para que a xente que vive ali tamén, pero para que outras persoas, que hai moitas casas abandonadas, pois que podan adquirir ali unha vivenda, non? E iso é o que nos gusta facer e destacar, ademais, cando vamos a estas reunións polo rural, e vamos ademais ca cabeza erguida, porque sabemos que en todas elas temos moito investimento e moito traballo feito. Anuncian as redes, non? Un pouco nas redes sociais, estaremos aquí tal día e a tal hora, hora, non? Vamos a estar hasta o mes de xuño facendo 1, 2, 3, depende da actividade que teñamos tamén no Concello, sempre de tarde, ás 8 da tarde, nos locais sociais. Vale, pois quedaditos eses encontros co alcalde que son fundamentais, son fundamentais para coñecer e para intentar solucionar eses problemas que a veces son menores, pero que son maiores para... Son fáciles de facer, pero se non coñece a realidade, claro que... Por poñer un exemplo, non me chocaba fai uns meses, non me acordo exactamente, fai uns meses a alcaldesa de Santiago anunciou que iba a recibir aos veciños no seu despacho. Un día pola tarde, penso. A min chocábame porque dicía, joder, eu recibo aos meus veciños que me piden cita todos os días no Concello, en función da axenda que hai, pidenche cita, se lle dá cita para un día, e os recibes todos os días, non?
ou recibes na rúa. Eu, que me gusta cando podo aos fins de semana ir a facer a compra, facer de comer e estas cousas, pois eu hai veces que vou, non sei se podo dicir unha marca dun supermercado, vou ao Mercadona ou ao Gadis e atendo a mellor ali, mentras estou co carrito comprando ou estou pedindo embutido, pois mentras me están cortando os 200 gramos de pechuga de pavo, me está a traballadora da charcutería me di, por certo, a ver se me arreglades ali que teño un bache diante da casa e tal. Sabe usted? Digo, pues, se me di onde vive, porque non sei onde viven todos os veciños tampouco, entende? Quero dicir, que eso é algo normal, non? E por eso a mí me sorprendía que vou a recibir aos veciños. Bueno, está ben, pero eu creo que é algo que vai implícito xa no cargo de alcalde ou alcaldesa ou de concelleiro ou concelleira, que é atender e recibir aos veciños en cada momento, que ao final é para o que nos debemos e ao que estamos, non? Sobre todo se temos dedicación exclusiva ou dedicación parcial, polo menos é o que nos corresponde facer. Sen dúbida. Falamos deses encontros co alcalde, xuntanzas, pero tamén hai outras xuntanzas para explicar cousas concretas que se van que nacen e que van collendo forma, como é o AME Solar, que xa explicou aquí, que ven para quedarse, que ven para facilitar, que ven para forrar os veciños e veciñas. Está vendo xa? Xa comenzaron esas xuntanzas de información? Sí, tuvemos unha xuntanza, houve unha xuntanza cos socios da asociación para explicarles sobre todo os cambios normativos que houve un cambio normativo importante antes donde colocabas os paneis fotovoltaicos collieche unha zona de 2 km na redonda, agora neste cambio normativo colle 5, co cal podes ampliar, non? Vale. O número de socios que se podan unir a esta zona, a esta comunidade enerxética onde pos os paneis. Tamén nos sirve, ademais, nas reunións estas que estamos facendo polo rural, pois nos sirve tamén para volver a explicar e informar xa onde facíamos do que son as comunidades enerxéticas e o que supón. Pero isto non quita que vayamos a seguir facendo reunións específicas. Que nos supón a nós esta ampliación que casi cubrimos todo o Concello xa. Que aquí tiñamos proposta, que a idea inicial que tiñamos proposta para empezar, que en Aldea Nova, que está ao lado de Bertamirás, na Escola Municipal de Música, ese tellado cubrilo todo de paneis fotovoltaicos, o cementerio municipal, que está tamén ao lado, queremos darlle outro uso ao cementerio, ademais do que ten, darlle vida, pois encima de todos os espacios que temos ali dos panteóns, pois tamén poñer paneis fotovoltaicos. Entonces, con esta zona, xa que os 5 kilómetros xa chegamos casi a todo o Concello. Nos quedan, na zona norte, zona de Piñeiro e zona da Meixenda, uns núcleos que non chegamos, pero que iremos cubrindo tamén co tempo. Vale. De forma resumida, xa explicou, e seguramente que a xente xa está isto é inscribirse, seguir unha serie de liñas, o método é aforrar. Nós facemos un estudio, ademais, en función do investimento que vamos a facer e da capacidade e da potencia que vai ter esa zona onde creamos esta comunidade enerxética, e calquer veciño que queira unirse, nós lle vamos a dar uns datos do que vamos a producir, da cantidad que el pode ter, ten que facer, é certo, un pequeno investimento inicial, lóxicamente, aínda que o soporte económico e financiero o vai a levar o Concello, pero ten que facer un pequeno investimento inicial, pero lle vamos a dar todo dicindo, usted fai este investimento, vai a ter esta enerxía, co cal vai a ter este aforro ao final de ano, non? Iso se lle fai un estudio a cada un para que sepan o que é. E eu, repito, é algo moi importante porque, por un lado, deixamos de depender casi en exclusiva das grandes compañías eléctricas que moitas veces fan o que queren. Temos unha enerxía limpa, co cal estamos tamén axudando ao medio ambiente e tamén, ao final, estamos creando unha gobernanza eléctrica, non? Que é importante. E ao mesmo tempo, pois o veciño aforra e o Concello aforra, porque unha parte desa enerxía tamén se reserva para o Concello, co cal os veciños van a ter un doble aforro, por un lado que aforran eles, pero por outro lado que aforra o Concello, que vai a servirnos despois para facer outros investimentos. E está claro que, dado como estamos os concellos últimamente, que cada vez nos cargan máis servicios e non nos dan recursos económicos, pois temos que ir vendo de onde podemos ir aforrando ou sacando cartos
para poder subsistir en moitos casos, non? Vostede leva área de cultura, vemos un concello ben rico a nivel cultural, un montón de disciplinas e demais, mañá o día do libro, e tamén vimos aí poucos días tamén se aposta moito polo galego, pola nosa lingua, que ao final vai asociada tamén á cultura e ao que somos. Un festival con moito ambiente, con grandes artistas, para activar o modo galego. Sí, este é un programa, ademais, pioneiro en Galicia, que creamos fai xa uns anos coa Real Academia Galega, a raíz dun estudio que fixemos no Concello de como estaba o galego, porque, somos un concello singular tamén no sentido de que temos moitísimas nacionalidades, temos máis de 70 nacionalidades distintas no Concello de Ames, e na área educativa, por exemplo, en Bentín temos máis de 40. Co cal, tamén nos gustaba saber que situación tiñamos no galego ao haber tanta multiculturalidade, non? E fixe un estudio a Real Academia e despois, a raíz dese estudio, foi cando empezamos a implementar o modo galego. Modo galego activo, que é un programa moi sinxelo, co que conleva é que participan todos os centros educativos, toda a comunidade educativa, AMPAs, tamén os mestres, lóxicamente, e tamén participa o sistema de conciliación municipal, todos monitoraxe, todo o sistema de conciliación que temos, bos días, tardes divertidas e comedor. E durante 21 días os nenos firman un contrato donde se comprometen a falar galego ata donde de querer falar galego. Por exemplo, votan na aula que queremos falar galego solo na aula, ou nos comprometemos a falar tamén galego no recreo, ou vamos máis alá e vamos a falar galego tamén na casa. Un compromiso de 21 días que o fan eles. Sí, e eles firman, votan na clase como queren, o firman, e nos aí é como unha especie de xogo, cada día temos unha actividade, dos coles lle din, pois mañán hai que vir con un xersei azul, ou unha prenda de vestir azul, e lévana. Pois hai que traer pintadas as uñas de azul, hai que traer algo de purpurina. Se dou o caso como un ano que se acabou, é difícil atopar de pintar as uñas en color azul, e en Ames se agotou. Ou outro ano tamén que tiñan que levar algo sobre grupos galegos, e pois chamaron as tanxugueiras e chamou Mondra ou Ies de Milladoiro preguntando que estades facendo aí, porque nos están chegando polas redes cantidad de mensaxes de aí. Hai unha implicación importante e un compromiso. Este ano entrou a Xunta de Galicia a colaborar tamén con este modo galego, non? Co cal tamén é un paso importante e lle agradecemos. Xa o ano pasado, no final da festa, sempre facemos unha festa de final de modo galego, eu invitei ao conselleiro e estivo o conselleiro de Cultura, e este ano entraron a colaborar. Acaba de estar aí pouco nesa mesma silla. E, pois para nós é unha satisfacción, porque tamén vemos que é necesario que a Xunta de Galicia se implique na defensa do galego, e rematamos cunha festa en Bertamiráns, donde actuaron Xalambona e a banda Molona, e non me acordo do outro xa. Teño por aquí. E as Maianas, que ademais teñen a canción específica do modo galego. Mira, teño aquí Xalambona e banda Molona, a Gramola Gominola, que son nomes que hai que teño que recoñecer que non estou moi metido. As Maianas tamén. Teño que recoñecer que non estou moi metido en música, en grupos de música infantil, porque o meu fillo ten 10 anos e xa escoita outras cousas máis para arriba, xa é máis de pop que desta música, non? Pero, hai que recoñecer, ademais eu sempre recoñezco que bandas como Xalambona ou Gramola Gominola, que levan unha década facendo música ou pacolas para os nenos e para as nenas en galego, e que sigan sobrevivindo, pois é algo moi a ter en conta, non? Pero, rematamos con esa festa, que, eu creo que é un paso, e eu, aparte de poñer en valor o galego, o que sempre digo é que nos creamos este proxecto para exportar. Non queremos que se quede solo en Ames, e para nós sería unha satisfacción que para o ano que ven podamos facer unha festa de remate do modo galego donde non só asistan os nenos e as nenas de Ames, sino que asistan os de Santiago, os de Rois, que medre un pouco a contorna, que vai medrando, non?
porque ademais, bueno, temos coñecemento de que hai outros concellos xa que están interesados e están traballando a replicar un pouco a idea. Poder dar un salto máis. Nós, por exemplo, demos, cando eu entrei de concelleiro de normalización, demos un salto que foi incluir a secundaria. Antes só se facía en infantil e primaria, metemos a secundaria porque tamén vamos facendo seguimento do que sirve, non? E do que van usando o galego desde que empezan en primaria, sobre todo co modo galego, e este ano demos outro salto metendo as escolas deportivas municipais, non? Co cal, bueno, estamos, creo que é algo que non pode quedar aí parado, sino que temos que ir aumentando e traballando, porque hai algo que me gusta, que digo sempre, que o galego non é patrimonio de ninguén. Hai certos grupos que queren apropiarse da lingua, da cultura galega, pero a lingua e a cultura galega é patrimonio de todos e de todas. Afortunadamente. Afortunadamente. E nós temos claro que eu teño claro como alcalde, ademais, que é bo que os alcaldes e as alcaldesas nos comprometamos e levemos incluso nosas áreas de normalización, porque lle das un plus de valor a esas áreas. Pois modo galego que ven con novidades e que vai medrando, contaxiando polo que día os concellos limítrofes. Cando se vai presentar, se presentou hoxe, non? A quinta edición xa da Feira da Saúde, nunha xornada tamén hoxe que tamén ven de visitar a aqueles premiados e nominados no María Casares. O sea, hoxe tivo unha mañá... Premiados tómolos pola tarde. Pola tarde, ide? Pola tarde, sí. Agora pola mañán se presentou a Feira da Saúde, a quinta Feira da Saúde, que é unha feira que, bueno, onde veñen expositores vinculados todos ao mundo da sanidade, da saúde. Faise en Bertamiráns. En Bertamiráns, hai unha carpa, fanse charlas, faise tai chi, por exemplo, tamén este ano, hai, bueno, diversas actividades. E este ano as charlas vai dirixido, ademais, vai ao cuidado da pel, non? Que é algo moi importante. Cada ano nos gusta dedicalo a un tema concreto. É algo que, bueno, consideramos positivo. Nós tamén a aposta que temos é a saúde. Nós temos unha concellería específica de promoción da saúde, donde, bueno, pois leva algo tan importante que ademais tuvemos ante a xuntanza do plan de saúde mental. Temos un plan de saúde mental municipal que se coordina desde o Departamento de Promoción da Saúde e que, bueno, onte, por exemplo, tuvemos unha xuntanza cos distintos sectores implicados ou como son o Departamento de Policía Local, estuvo a Garda Civil, estuvo Benestar Social, estuvo Saúde, donde poñemos en común e nos poñemos as caras e como debemos de traballar ante os problemas de saúde mental que vamos detectando. E isto naceu tamén pois dentro desta da Feira da Saúde. Xa en varias ocasións se dedicou a Feira da Saúde á saúde mental e seguir traballando por esa vía, que tamén é algo que ás veces non chega, e eu lle dicía onte aos veciños de Covas, dicía, sempre nos preocupamos polo bache, pola farola, por arreglar a carretera, pola recollida de lixo, pero hai outros temas que facemos no Concello que son moi importantes, que dan un servicio moi amplio e que non falamos tanto deles, non? Eu creo que apostar pola saúde, apostar ademais nestes tempos pola saúde mental desde o Concello é algo a ter en conta. Unha persoa que precise, que acude a esta ferramenta é asesoramento e derivación a profesionais? Sí, nós non facemos, non queremos facerlle a competencia a ninguén, lóxicamente, entonces non llevamos a facer a competencia nin aos psicólogos nin aos psiquiatras. Si o que facemos é unha primeira actuación, onde os escoitamos, falamos con eles, se ve a situación que teñen, si son necesarias algunha actuación máis, se fai, pero se derivan aos Sergas, lóxicamente nos derivamos ao Servicio Público de Saúde, pero sempre se lle está facendo un seguimento, non? Se lle fai un seguimento e unha actuación con eles, pero aparte disso, despois temos tamén grupos de traballo onde se xuntan grupos de persoas para falar, para ver a situación na que están, facemos actuacións nos centros educativos, chamamos a UNE, a unidade que temos que actúa tanto nos centros educativos como despois no Pazo da Peregrina, donde por un lado actúan coa xente maior, pero tamén actúan nos centros educativos directamente traballando coas orientadoras e cos directores dos centros, pois actúan nos CIES, sobre todo, non? Nos centros de secundaria. É que interesante tamén esa faceta, non? Dun concello. Pola tarde?
Que me Pola dicía tarde que temos ten... a recepción dos premiados e nominados do María Casares. Cantos son? Pues son Creo un que son montón. 5 premiados, Sí, pasaron mal listaxe, pero son moitos. Sí, bueno, porque Ames Recepción no Concello. no Concello, Vai vamos ser. a recibilo, sí, porque, Vale. bueno, gustanos poñer en valor o traballo que fan os veciños e as veciñas que sirvan tamén de exemplo para outros, non? Para a cidadanía de Ames. E recoñecer, bueno, o traballo que fan. En Ames temos a sorte de que temos unha riqueza cultural importante, moitos actores, actrices, directores, productores. Temos algo, por exemplo, que sempre me gusta destacar, que está vinculado co mundo do audiovisual, donde temos varias productoras tamén, non? Que están instaladas no Milladoiro, pero temos bueno, Alfonsín, que é se dedica a facer postproducción das películas do audiovisual e de series. E fai uns anos, cando empecé a visitar o audiovisual, todos me falaban de Alfonsín, porque Alfonsín solo daquel momento, había 6 empresas en España autorizadas para facer a postproducción para Netflix, que era unha estaba en Madrid, en Barcelona, Valencia, e había un en Bertamiráns. Vaya, non? Pois mira... E, bueno, esa riqueza toda pois se traslada neste caso tamén aos nominados, actores, actrices, músicos deste ano, desta edición, donde, bueno, nos ademais unha das obras, concretamente Tronso, que estaba nominada e que levou algún premio, a vimos medrar desde a base, porque ademais son dos rapaces de Ames, un rapaz e unha rapaza, que empezaron a contactar con nós para ver se lle deixábamos os espacios necesarios para ensayar, se despois lle contratábamos a obra, porque ya había o Agadic había recoñecido e lle iba a dar unha subvención. Bueno, nós vamos tutorizando e apoiando a estas compañías novas e tamén a compañías xa consagradas. Cando nos solicitan espacios, facemos o que lle chamamos residencias, que lle deixamos os espacios municipais para que podan montar, facer os seus ensaios e as súas probas, para despois, cando salen a exhibilas, pois que vayan preparadas, non? Algúnas facemos estrenos, bueno, que combinamos con eles, simplemente nós lle cedemos o espacio de maneira gratuita e que les poñan que, bueno, que colaborou o Concello de Ames e facer algo de intermediación pois cas asociacións que temos no Concello de xeito gratuito. E, bueno, eso nos sitúa tamén, o Concello de Ames sitúa a marca Ames a nivel cultural cunha potencia moi importante no panorama artístico de Galicia. Estáse a notar, estáse a notar. Dende a periferia, tendo a Mesa aí no centro, estáse a notar nos concellos do arredor, incluso na capital. Podemos dicir que nós temos o primeiro semestre... Mañá Sirat, por exemplo, non? É mañá, non? Mañá Sirat, no mes de abril de Docina. Todo o que temos de artes escénicas está vendido todo. Temos un sistema de bonos, ademais, que sacamos antes de Noiteboa, para que a xente, algúns os teñan como regalos xa de Reis ou de Noiteboa, e temos, xa se venden todos na primeiro día que se sacan e temos completos. Fai falta un espazo máis grande? Son suficientes? Sí, fai nos falta. É que vendo como está a medrar o Concello en sí mesmo e a cultura... Tampouco excesivamente grande. Eu estou en contra deses auditorios de 750, 800 persoas, 900, como ten Narón. Eu estou en contra deses auditorios. Eu son máis partidario. Nós agora mesmo cun auditorio de 400 persoas, sí, estaría ben, porque no teatro, por exemplo, podes facer 2 sesións. Nós este ano recuperamos o de facer a doble sesión. Por exemplo, Chévere, que vai, creo que está en maio, vai a facer 2 sesións, non? Fai unha sesión o venres e unha sesión o sábado. Co cal tes posibilidade tamén de darlle cabida a máis xente, non? Porque despois tes os escenarios grandes, o sea, os auditorios moi grandes con 800 persoas, metes 400 ou metes 500, que é un éxito, e tes 300 butacas baleiras, non? Entonces eu creo que nós cun auditorio ahora mesmo de 400 persoas, estábamos contentos. Os que hai podense rehabilitar para ter esa ocupación, ou sería algo novo? É complicado, estamos vendo, ainda que eu aí teño sempre unha discusión con Xavier Estévez, que é un actor coñecido que vive en Bertamiráns, que está no Teatro do Noroeste e que fai varias series, casi sempre de Guardia Civil, lle toca facer, ou de policía. El dime, non fagas un auditorio, fai un teatro, que un teatro é outra cousa, dalle outro caché ao Concello, ao pueblo.
Bueno, é cuestión de Non ir vendo. Non lle falta razón. É cuestión de ir tampouco. vendo. É cuestión de ir vendo. Xa por último, os que pasan por Milladoiro notan como xa va avanzando tamén o carril bici. Xa me faltaba a pregunta do Milladoiro, que tiña que facela, que vemos aí que está de vermello ben sinalizado. Bueno, vou dar unha primicia. A ver, veña. Vamos a dar unha primicia. Sempre que ven solta algunha, pois está moi ben que sexa ao final. Esta semana abrimos o carril bici xa, definitivamente. Se vai a poñer en funcionamento o carril bici. Esta semana están agora mesmo ultimando as últimas obras entre hoxe e mañán, ou mañán ou venres vamos a poder poñer a funcionar o carril bici de maneira definitiva. Vale. Co cal, bueno, tamén vamos a sacar un aviso. Hasta ahora éramos un pouco permisivos no sentido de que deixábamos aparcar no carril bici, pero bueno, agora non vai a ser posible. Seguramente hoxe quitemos un aviso dicindo que vai a abrir esta semana e que xa non se vai a poder aparcar como é lóxico e todo o mundo entende, non? Co cal, bueno... Sería xa o punto final desa humanización? Bueno, faltanlle eso, arreglar algún tema de accesibilidade, algunha plaqueta que queda solta. Vale. Agora hai que tamén repoñer algunhas árbores que secaron, que non engancharon. Bueno, faltan aínda algunhas cousiñas, pero menores. A humanización está funcionando con normalidade. A min, ademais, gústame visitala habitualmente. Esta semana, ademais, fun un día de noite, o martes creo que foi, estuven de noite ali, o luns estuven de noite paseando, de noite porque é algo que non vou habitualmente, e, bueno, vexo que vai con normalidade. A xente dentro de 6 meses xa cada vez se fala menos da humanización, xa cada vez hai menos críticas da humanización, pero eu o que digo sempre, dentro dun ano nadie se acorda de todo o que pasou na humanización, porque xa temos a experiencia do que nos pasou cando humanizamos Bertamiráns, e isto é mentras duran as obras. Despois, bueno, hai que ir dando solucións a problemas de aparcamento, non só pola humanización, sino que cada vez os problemas de aparcamento son maiores en todos os sitios, non? Pero, bueno, vai ben, vai en marcha e moi contentos, a verdad. Entendo que haberá unha campaña especial, sobre todo nos primeiros días, para que non aparquen os coches nesa zona, carril bici, vai haber algún plantexamento especial? Vamos a mandar un aviso informando e, bueno, despois se cumplir as normas de circulación. Sí, por iso. A xente sabe que nun carril bici non se pode aparcar, aínda que sexa de noite. Porque hai xente que igual pensa, bueno, é de noite, aparco, non. E vamos a facer unha incidencia especial por parte da Policía Local. Bueno, pois xa, coa pregunta do Milladoiro xa feita, agradecendo ao alcalde de Ames, Blas García, que este aquí novamente. Vémonos pronto. Graciñas por vir. Vémonos o domingo no Obradoiro. Vémonos o domingo, é verdade. Tocando madeira. Co Estudiantes. Co Estudiantes, aí é nada. Vémonos ali. Graciñas. Muy ben, a vos.